Os máximos acertantes da quiniela desta semana son dous hostaleiros de Ferrol que levaban meses xogando a mesma combinación. Gañaron máis d'1.700.000 euros, cun boleto só de 14 acertos. Alexandra e Antonio non tiveron ningún reparo en posar diante da Administración de Loterías onde selaron a quiniela. Enteráronse de que acertaran 14 resultados cando acabou o partido do Deportivo e empezaron a celebralo de contado. Ninguén acertou o pleno 15. Alegría, punto, nada máis. A veces non sei, non sintes o que realmente, non? Ainda non... Non o das asimilado todavía, non? De momento ainda estás así coa xente que te está chamando a xente, todo o mundo non dá asimilado, pero bueno, ben. Mira, máis vale así. E case tan contentos como eles están os loteiros. Son clientes da casa e para nosotros é unha gran satisfacción pois que sean da casa. Por que non? No despacho de un pois sempre gusta dar premios. Os novos millonarios son vellos amigos e teñen cada ensegubar na zona dos viños de Ferrol. Levaban 4 meses cubrindo a mesma combinación, unha quiniela reducida de 55 euros. Aínda non pensaron que van facer con 1.720.000 euros que lles trouxe a sorte.